Bueno, boas noites. Con respecto á data da sesión anterior, vale, pois isto non aprobado. 2. Moción do BNG para garantir o financiamento xusto e o modelo público de servicio de axuda no fogar do SAF, que presenta o portavoz do BNG aquí. Bueno, eu, desde o bloque, traemos esta moción ben froito dunhas declaracións que fixo o outro día no Parlamento de Galicia Noelia Pérez López. Fixo unhas declaracións dicindo que en Vilar de Barrio pois, que se estaba a mingonear de alguna maneira o SAF. Dicindo que, bueno, pois, que non se pagaban kilómetros, non se respetaban os descansos, que non se pagaba a antigüedade. E, bueno, todos creo que son sabedores de que no momento que elas reclamaron algo dentro do Concello, en ningún momento se deu a espalda, senón que todo ao contrario. O que fixamos foi intentar chegar a facer un convenio no que todos salgamos ganando. Traballadoras e traballadores do SAF e do resto dos traballadores e o propio Concello. En ningún momento se negou o Concello a nada, sabedelo perfectamente, sois coñecedores de todos os reunións que houve e do que se fixo. Tamén dixo que, efectivamente, que o único que acertou foi que houbera que nos pediran unha pequena inspección, na cal, despois do Concello aportar os diferentes documentos que nos pediron, pois o Concello ganou. O sea, non é que ganase, deronlle a razón ao Concello. Deronlle a razón ao Concello, en que non estaba incurrindo en ningún tipo de presuicio ante os traballadores. Despois deso, o Concello sigue mantendo a mao para poder chegar a un convenio, pois, cuanto antes o mellor. Porque eu creo que é interesante tanto para os traballadores e traballadoras como para o propio Concello. De todas formas, eu creo que, vou falar agora, creo que pode falar en nome de todos que estamos aquí, toda a corporación, dicindo que creo que todos somos conscientes, vale, da boa labor, vale, e do traballo que está facendo esta xente. Xa que consideramos que é un dos puntos fundamentais dos servicios públicos sociais, vale, permitindo que as persoas maiores, vale, neste caso os nosos maiores aquí do Concello, e de moitos outros concellos que hai xa, vale, dependentes, vale, pois, por moitas cousas, que teñen autonomía reducida, vale, porque están enfermos, e con isto que podían permanecer nos seus fogares o máximo tempo posible, vale. Dicir tamén que o Bloque Nacionalista Galego foi impulsor durante o ano que gobernou en bipartito co Partido Socialista de Galicia, foi o impulsor, que foron os anos entre o 2005 e o 2009, de creación do Sistema de Galego do Benestar, promovendo a Lei 13 de 2008, de Servicios Sociais de Galicia. Consiste na constitución do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e posta en marcha do Servicio de Axuda no Fogar, como prestación básica de carácter público e universal. Bueno, pois tamén decimos que este modelo está hoxe en crise. Está debido a unha crise política e asistencial e privatizadora do Partido Popular. Vale? A Xunta do PP está a infrafinanciar o SAF, obrigando aos concellos, como xa temos falado aquí unha vez, asumir a maior parte do custo, vale? Poñendo en xaque os orzamentos municipais e poñendo en perigo a sostenibilidade financeira dos servicios municipais. Según datos oficiais, os concellos galegos están a asumir máis de 200 millóns de euros anuais frente aos 112 millóns que achega a Xunta de Galicia. Maila a Lei de 39 de 2006 de promoción da autonómica personal e atención a persoas en situación de dependencia establece que o financiamento debe ser compartido entre o Estado e as comunidades autónomas garantizando o 100% do seu gasto. Estes son datos reales e dice, a orden de 2 de xunio de 2030
da Xunta fixa o módulo máximo de financiamento do SAF en 12 euros hora, mentras que o custo do servicio supera os 22 euros. O sea, hai 10 euros moi por arriba. En algún dos casos, pode ser en algún concello, chega a ser de 24 euros. Vale. Obrigando aos concellos a destinar unha importante cantidade de fondos propios para manter o servicio. Vale. Isto que pon en risco a sustentabilidade económica e a calidade da atención presentada. Vale. Entonces, a esta situación engánanse tamén outros problemas graves, como pode ser a precariedade laboral das traballadoras do SAF cun convenio autonómico caducado dende 2011 e condicións salariais próximas ao salario mínimo interprofesional. Déficit de personal, dificultades para cubrir vacantes, baixas, ampliacións de horas. Isto provoca tamén sobrecarga dos servicios sociais municipais, que dedican cada vez máis recursos á xestión da administración do SAF sin financiamento adicional. Desigualdade territorial, especialmente nos concellos de menor poboación e nas zonas rurais, onde o envellecemento e a dispersión poboacional incrementan os custos e dificultan a cobertura do seu servicio. O investimento por persona depende en Galicia é de uns 1.317 euros, moi por debaixo da media estatal. No resto do Estado, a media está en 2.000 euros. O que evidencia o infrafinanciamento estrutural que pon en risco un dos pilares do benestar social en Galicia. Entón, o Bloque defende un modelo público universal e de calidade que garanta igualdade de acceso a todas as persoas, independentemente do concello onde resida, e que dignifique as condicións das traballadoras e os traballadores do sector. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do Bloque propón ao Pleno da Corporación a adoptación dos seguintes acordos. Primeiro, reclamar á Xunta de Galicia un incremento progresivo do financiamento do servizo de axuda no fogar, ata acadar un precio mínimo de 20 euros a hora. Nos 2 primeiros meses do ano e 24 euros ao final da legislatura, de acordo co custo real do servicio. Instar a Xunta de Galicia a reactivar un incremento da comisión do pagamento da FEGAM, a FEGAM e a Xunta, coa finalidade de abordar un novo modelo de financiamento local e revisar a distribución de competencias en materia de servicios sociais. Se remato. Demandar a Xunta de Galicia que asuma íntegramente o custo do SAF para persoas en situación de dependencia, conforme ao previsto na Lei 39 de 2006, garantizando a sustentabilidade económica dos concellos. Reclamar á Xunta de Galicia que negocie un novo convenio colectivo autonómico para o personal do SAF, que actualice as condicións salariais e recoñezca as súas enfermidades profesionais, garantizando un traballo digno e seguro. Quinta, instar a Xunta de Galicia a impulsar un novo modelo público de cuidados que sustituya o actual sistema baseado en horas por un modelo integral e personalizado no que se poña a persoa no centro das políticas sociais. E sexta e última, dar traslado desta moción ao presidente da Xunta de Galicia, á Consellería de Política Social e Igualdade, á FEGAM, ao conxunto dos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia e aos concellos da comarca, convidándoos a aprobar mocións de apoio neste mesmo sentido. É dicir, todos sabedes que xa falamos algunha vez, que o SAF é deficitario non só neste concello, en todos. Pero neste, pois, é un diles. Se nós temos un diñeiro que ven para outras cousas, o temos que meter nalgo que se supón que a Xunta ten que asumir ese coste total, como di na lei, pois, lóxicamente, se o sacamos con a cousa, non podemos metelo en buratos da carretera.
Pero, lóxicamente, mellor é metelo nas persoas maiores que no brato da carretera se a cousa non vai pa diante, non? Entonces, eu sigo dicindo que nós tendemos unha má ao SAF, estamos totalmente de acordo en que o traballo que fan, igual que a que estaredes vos, pero, bueno, isto non podemos seguir así porque é cada vez nos é peor. Ben. Ao final, como estamos co tema do convenio? Seguimos aí ou, que non sei, agora mesmo, o tema ben ao fío disso. Como está o tema? Claro, podemos ir, eu vexo que presentaron unha moción que está ben, referente á Xunta, porque a Xunta se paga a cargo desas historias, pero que outros concellos, de momento, vanlle pagando e van arreando. Pagando, está pagando aquí. Bueno, nós só estamos o que se está dicindo é que claro, eu non digo que non lle paguen, se non lle paguen, pero non están en convenio e non teñen convenio, de momento está negociando, pero iso veo ao filo deso, seguramente. Entonces, sí, a mí parece ben que a moción que presentades que para que a Xunta, pero por outra parte, temos aí ese problema. Noutros concellos está solucionado, ou creo eu. Penso, vamos, non sei se en todos, pero na maioría diles. Se non podedes explicar como tedes, o que... Bueno, explicarei tú como está o tema. Que será o que ten negociado. Pero eu creo que estades todos ao tanto dos últimos. Claro. Tienes alguma cousa antes de que empece? Nós, ante a Xunta, nós temos que defender o tema da Xunta, non? Non podemos, creo que non poderemos votar en contra, nos o que é a proposta que ten a Xunta, digo, ben, No, o convenio estáse traballando, non? Pero, oye, eu estuve nunha empresa que firmabas un convenio, firmabas outro que fora, pero estaba firmado. Aquí levaba desde 2 anos, coa mesma cantinera, e vai acabar a legislatura. Os anos non. Estamos en convenio. Os anos non, bonito, habrá un ano. Bueno, desde que foi o tema lo hai 2 anos, porque foi, hai máis de un ano, sabemos todos. Do outro lado, arreglouse o tema. Aquí, seguimos na mesma. A min, parece-me ben que se faga a Xunta, e iso mesmo razonable, porque é unha carga para o Concello, pero non hai que sacar do outro lado a iso, tampouco vexo que se faga tantas historias. Para as festas hai, pero eso vai. Agora para outras cousas, os buracos, entendes, O convenio estáse a negociar, no momento en que... Eu poría a cousa nunha balanza. Benito, o convenio hai dúas partes. Que sí, que se está negociando, pero quanto tempo levan co convenio? Que sí, que se está negociando. Oye, falamos disso. Quero dicir, é o referente da moción visual ben, pero, oye, por outra parte hai que arreglar. Primeiro que iso, a Xunta, bueno, é que, vamos a ver, é que non está pagando o que corresponde, claro. É que o que se ven é a presentar unha moción para reclamarlle á Xunta que asuma o costo do gasto do SAF, porque é deficitario. Mentre non hai convenio, Entendes? nós non vamos a aprobar nada que non se recuadre no convenio. Non é aprobar o convenio. Nada que ver. Non, vamos a ver, O convenio non ten nada que ver. A ver, non que é unha estamos... moción á Xunta para que se faga cargo Exacto. do Tiglas. Exacto. Hasta aí, eu entendino perfectamente. Pero eu, por outra parte, entendes? Eu tamén me teño por no caso de defender unha xente que do outro lado se está xa. A ver, vamos a ver, estáse a negociar un convenio. Vale. A ver. Eu no tema da moción estou de acordo. Pero por outra parte, hai algo que está aí detrás. Benito, E hai que solucionar. nós, o Concello está a negociar un convenio con esa xente. Despois, incluso,
de que ao Concello lle deran a razón. Vale? Pois habrá que... Hai moitas cousas. O hilo dado. Sabémoslo nós que veo o hilo dado de que non se negociou o convenio. Por eso a outra saltou no Parlamento de Galicia. Eu penso que veo eso. Porque están negociando o convenio e ainda non se negociou. Levádese aí, eu non sei. Que sí, que pode ser moi difícil, que non o discuto, por supuesto. Que o mellor período feira de maravilla, que non o discuto. Pero, bueno, eu teño que vos escoitar a vos, pero tamén teño que vos escoitar a xente, por outra parte. Queremos facer un convenio. Toda a razón do mundo. Un convenio. Eu foi igual, se eu for empresario, tamén sería de tirar para eso. Pareceme de maravilla, pero, bueno, neste caso, pois estou ca tropa, entón, ao estar ca tropa, pois teño que... Benicio, se achixen antes, estáse a negociar un convenio que sea bo para ambas partes. Para eles, para os traballadores, non só para os SAP, senón que entren todos os traballadores do Concello. Para eles, é máis para o Concello. Bueno, estás a traballar neso. Que sí, que non estou dicindo o contrario. Eu non dixo o contrario. Vamos a introducir unha serie de datos que son necesarios que sepandes para despois seguir debatindo, non? Para que se poda seguir opinando, non? Bueno, en primeiro lugar, eu entendo a postura dos concelleiros do Partido Popular con respecto á moción que presenta o BNG, no sentido de que, efectivamente, cada un defende as súas políticas das súas siglas. Entendo perfectamente. Entendo, pero, efectivamente, teño que dicilo que non o comparto, no sentido de que se quitamos na moción, se quitamos a terminoloxía partidista, posiblemente todos cheguemos a acordos. Vamos a aportar datos que son de todos. Neste momento temos 39 usuarios. Temos 16 en Arnuide, 2 en Alamparte, 4 en Porto, 1 en Borrán, 1 en Prado, 2 en Rebro de Chao, 5 en Barrio, 2 en Bóveda, 2 en Claro de Mareites, 3 en San Miguel Fontela, 1 en Penouzos. Total son 39 usuarios, 39 persoas que necesitan que teñen unha situación de dependencia. A parte deses, temos 3 máis no que se chama básica. Pois, por un lado está o de dependencia, que xa teñen un grado reconocido, e por outro lado está o de básica, que está financiado de outra maneira. En total son 42 persoas, 42 casas. Ben. Por un lado temos eso. Por outro lado, temos que, neste momento, temos 7 traballadoras e traballador fixos, e temos 7 traballadores, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 traballadores fixos, é dicir, 7 traballadoras máis un traballador e unha temporal neste momento. De 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 teñen carga de traballo diaria. Vou dicir, a traballadora A ten 7 usuarios, a B5, a seguinte 6, 6, 7, 5 e 8. E a última traballadora fixa non ten usuarios porque os ten todos. É dicir, cando a traballadora A descansa, ten eses traballadores. Cando a traballadora B descansa, ten eses traballadores. Vale? E a maiores temos contratado a unha persona temporal porque ainda así se deben horas. Ben. Entonces, a traballadora A, que ten 7 usuarios, fai 30 horas de servicio a semana. 30. A maiores, se contamos desplazamentos máis os 20 minutos de bocadillo, vamos a 38-20. Vale? Bien. Por tanto, a plantilla que temos é unha plantilla, digamos, boa. No sentido de que a carga de traballo está ben distribuída, e hai 2 postos de traballo, un fixo e outro eventual, para cubrir cando alguén está de vacacións, está de permiso, ten que descansar, etc. Bueno, pero ainda así, que as horas que temos que dar por cada usuario, ainda así, lle debemos horas
ás traballadoras. Esta é a situación que hai. Podíamos contratar outra persona para non deber horas, pero ahora vamos ao tema económico. O tema económico é que o coste total do ano 2025, queda un mes, son 225.000 euros. O coste total que é? O coste salarial do cuadro de persoal, 225.000 euros. Bien. Ingresos. A Xunta danos aporta ao Concello 120.000 euros. Os interesados, 32.000 euros. Os interesados participan económicamente en función dos ingresos. 32.000 euros. E ao Concello, 73.000 euros. 73.000 euros temos que pôr. Se nós contratamos un traballador máis, botai as contas. Cal é o déficit? É a conta do Concello. E, dende logo, temos que prestarlle, que non podemos vamos a recortar para eliminar gastos. Non podemos, como fan algúns concellos, cuidado, non podemos quitarlle horas aos usuarios, dicindo que non podemos dalas, que hai que non fai. Nos damos todas as horas que teñen reconocidas. Podíamos facer un recorte de persoal, vale? Para eliminar o déficit. Non, nin recortar, ao revés. Fixamos fixos a todos os que naquele momento estaban eventuais e neste momento temos unha persoa, xa levamos unha boa temporada, unha persoa contratada para cubrir vacantes. Vale? E ainda así, o Concello ten que pôr 73.000 euros. Cando falemos despois das obras previstas, das inversións previstas o ano que ven, xa verendes a cifra que sale. A nós sálenos a 20,8 euros a hora, o coste de hora. É dicir, cunha traballadora que ten 7 usuarios e ten 30 horas, multiplicai 30 por 20. Isto é o coste real que hai. Bien. Isto é bastante insoportable no sentido de, económicamente falando, porque aquí hai dúas vertientes. Unha delas é o servicio que se presta e de comparado fai 7 anos aproximadamente en que nos fixemos cargo do SAF e que aquí había chamadas dos usuarios todos os días que quero que me mandendes outra traballadora, que non limpa ben, que non me atende ben, iso está eliminado. Iso está eliminado. Non hai un usuario que chame dicindo que lle cambiemos ao traballador ou á traballadora. Ni un. Todos están satisfeitos, digamos. Non hai ninguna protesta dos usuarios. E iso é algo que fala moi ben de toda a plantilla que temos. De toda a plantilla que temos. Fala moi ben. Porque a xente está ben atendida. E iso deriva en que unha política que se meteu, que se instaurou, é que os usuarios e os traballadores van a atender por zonas. É dicir, o traballador ou a traballadora que vai a Arnuide fai as casas de Arnuide, Maus, Porto, aquela zona. A que vai a esta zona de abaixo, igual. A que vai a zona de Rebordechao, fai o tema da serra e como moito ben ao Porto. E iso derivou que os traballadores están máis contentos. É dicir, era moi violento dicirlle a un traballador, mira, ou a unha traballadora, mira, tens que salir desa casa que non te queren. É moi violento. Entón, como sempre tuveron o respaldo do Concello, no sentido de que tú tocouches a casa por distribución xeográfica, porque tamén hai que reconocer que temos traballadoras que son veciñas de aquí do Concello, e que dicen, mira, non me mandedes traballar ao meu pobo, que é razonable, vale? É razonable. Eu sempre digo que moitas veces, co traballo que teñen, é moi digno, que eu tuve un pai moi maior e unha mãe moi maior que houve que, no caso dela, duchar, vale? E algúns de vos aquí tamén o fixestes, vale? Entón, facelo ao pai ou á mãe, bueno, é de fillo, pero facerlo onde fora, oye, hai que ser profesional para facelo, vale?
Entón, os usuarios están encantados, que é o fundamental. Vale? Iso é o fundamental. Ese traballo está feito. Bien. Ahora está o tema económico, e o tema económico é un desastre. Que o Concello tiña que sacar do seu peto 73.000 euros e sácaos e págaos é unha sangría, pois xa veremos. Entón, bueno, Benito, eu fui un concelleiro da oposición moitos anos e trataba como me trataba. E eu non me merezco que me digas que pa festas hai. Eso non me merezco. Bueno, pois non me merecerás, pero eu digo que... Eu non me merezco, porque a oposición sempre a tratei ben, e vou seguir tratando. Pa festas hai. Hasta sí. Moitas historias. Traremos oportunamente os gastos que hai en dinamización social, que é diferente de festas, en dinamizar socialmente as actividades. Entonces, se por festas se entende que lle pagamos, que o Concello lle paga unha carpa a un pobo que se xunta para celebrar un evento, pois nós estamos de acordo en que iso hai que pagar. Eu quero dicir, cada un pode dicir o que queira, e o que dé a gana, pero creo que somos bastante xustos no sentido do reparto económico dos fondos municipais. Non somos, eu creo que non somos nada nin electoralistas nin demagogos, no sentido de dicir, bueno, pois veña, estes son dos nosos, pois vamos a pagar a festa e outro tal. Non, eso non somos. Creo que somos bastante equitativos. Con respecto a tapar buratos, hai moitos buratos ainda que tapar, moitísimos buratos que tapar, pero levanse asfaltado moitos kilómetros, moitos. E hai moito que seguir asfaltando. Pero eu vou te dicir, bueno, sabemos que... Perdón, acabo enseguida, pero por tanto, creo que, bueno, oye, cada un é moi libre, pero creo que eu iso non me merezco. Pero, bueno, en definitiva, o SAF non se lle quita un duro, ao revés, consigue un duro. Outra cousa é a negociación do convenio colectivo. Na negociación do convenio colectivo empezamos, hai que dicilo claramente, que este goberno municipal, apoiado por todos vós tamén, é certo, inducimos a que houbera eleccións sindicais, porque aquí podía haber eleccións sindicais xa había tempo, porque había traballadores suficientes, vale? Inducimos que se fixeran eleccións sindicais. E eu non nego que eu son afiliado da CIGA, non nego que son afiliado da CIGA, e naide pode dicir que eu inducín aos traballadores para que a delegada sindical ou o delegado sindical fora da CIGA. Non é dese sindicato. Por tanto, provocamos que houbera eleccións sindicales, pero non manipulamos as eleccións de cara a facer un delegado sindical po sindicato que eu pertenezco. Aí está. Unha vez que se produciron as eleccións sindicais, automáticamente nos reunimos co sindicato que é a delegada sindical para dicir, oye, tenemos que iniciar un proceso de negociar un convenio colectivo. Porque, claro, hai algún concello, como, por exemplo, o de Monte de Ramo, que ten un convenio colectivo, pero hai outros moitísimos concellos que nos perimetran, que teñen tantos traballadores do SAF como a nós, e non están nin se le esperan. Vale? Pero o Concello de Vilar de Barrio empezou a negociar un convenio colectivo serio. Bien, a baraxa rompeuse no momento que a parte da parte sindical, foi a Inspección de Traballo e demandou a interlocución da Inspección de Traballo. Bien, entonces nós propuxemos na mesa de negociación reunida aquí paralizar as negociacións hasta que a Inspección de Traballo nos dixera que é o que tiñamos que facer. A Inspección de Traballo pediu documentación, e fixo unha resolución final onde dice que non há lugar as demandas que ali se interpuxeron. Exclusivamente nos tira das orellas dicíndonos os días de asuntos propios hai que dalos con algo máis de antelación. Do resto, todo perfecto. Cumplimos a lei a raxatada. Por tanto, consideramos que é injusto que unha diputada
consideramos que é injusto que unha diputada dixera o que vou dicir no Parlamento e consideramos que é injusto que o resto dos parlamentarios estiveran calados, Claro, que aquí, desde o meu punto de vista, co Concello Vilar de Barrio, á espera de que os dous grupos, tanto o BNG, ao qual eu pertenezco con moita honra, como o PSOE, pois digan, oye, que eso non é verdade. Nadie abriu a boca de momento. Pero unha diputada do Partido Popular dixo o Concello de Vilar de Barrio non cumple a norma. Mentira. Eso é mentira. Eso é mentira. O Concello de Vilar de Barrio, según a Inspección de Traballo, cumple a norma. Que acontece? Que se eu presento un escrito no organismo X e como produto, e se colle ese escrito e dice, bueno, é que as traballadoras do SAF non cobran antigüedade, non cobran desplazamentos, non se lle reconocen os dereitos, os dereitos establecidos na normativa vixente. Claro, se eu presento ese escrito, e unha diputada colle eso e dice, é que en Vilar de Barrio non se fai isto. Oye, documentese. Colle usted a resolución final da Inspección de Traballo a ver o que dice. Está negro sobre branco o Concello de Vilar de Barrio é escrupuloso ca legalidade vixente. Dio a Inspección de Traballo, está aí para que o leamos. Siguiente cuestión. Unha vez que hai esa resolución, convocamos a Mesa Xeral de Negociación de novo e plantexámoslle un texto de non sei dun montón de follas, un montón de artículos, donde lle plantexa a oferta do Concello de Vilar de Barrio con respecto a dereitos e deberes. Vale? Unha oferta que supera con moito, desde o meu punto de vista, evidentemente, con moito a legalidade vixente. Por exemplo, falase na televisión, no medio de comunicación, das 37 horas e media. E aquí establecese xa 35. Horario flexible. Que outra cousa podo dicir? Todo aquilo, porque hai postos de traballo que van a ter que traballar máis das 35 horas, van a ser, teñen que ser recompensados económicamente. Que máis podo dicir? Hai un montón de dereitos, horario de brao e horario de inverno, é dicir, no brao os traballadores de dentro xa disfrutan neste momento de horarios especiais e os de fora están disfrutando ahora xa, sin que se firme o convenio, horario de inverno, non? Claro, porque no brao non pode dar hora especial o que anda no trator. Claro, se vemos que o cabreo de determinada xente que se instaure 35 horas porque van a facer máis das que facían, entón eu explico algunhas cousas. Claro, 35 horas é un horario estupendo para relacións laborales para o mercado laboral. Pero claro, se agora me meten a min 35 horas e eu traballaba 20, claro, de verdade, claro, é quitarme dereitos. Pero é que así non se pode. É que así non se pode. Entón, claro, eu entendo algún malestar. Entendo algún malestar. Outros, non. Evidentemente, o que non podemos é dar, antes de firmar o convenio, dar antigüedade. Porque a antigüedade non está reconocida en ninguna lei. Está reconocida por convenio. Cando firmemos o convenio, pois entonces págase o que se establezca no convenio. Pero claro, para pagar o que se establezca no convenio, as subidas salariales supoñen cuartos. Se temos no SAF 73.000 euros de déficit, se subimos os costes salariales, o déficit aumenta. Donde o quitamos, non hai ningún problema. Pero claro, hai que saber isto. Hai que saber isto. Dito todo isto, eu vou apoiar a moción, a non ser que todos digan, se quitandes o do... Ya eso non falei con portavoz, a ver se vai e me dice que non, resulta que cuido máis en minoría do que estou. Se quitamos as siglas e lle pedimos á Xunta que a suba o SAF, a mí váleme perfectamente. Por qué? Porque a Xunta de Galicia, non porque o Concello de Vilar de Barrio ou dos 300 e pico concellos, a que lle pidan os 300, non por eso vai asumir o SAF.
non vai asumir o SAF. Non somos conscientes de que non o vai asumir. Vale. É unha pataleta. Sí, bueno, é dicir, mira, é que isto é insoportable. É que nos dan o SAF, dándonos, xestionai o SAF, déficit, pero pon dos cartos. Limpai as franxas secundarias, pero non vos damos un duro. Oye, no colexio hai que facer non sei que, pero o que vos damos non chega nin pa... No centro de saúde tamén, pero iso non é exclusivo de Vilar de Barrio, Iso non é, iso pasa de Serral, pasa de Xunqueira, pasa a todo o mundo, non? Pasa que cada un chora por onde lle doi. Exactamente, vale. por outro lado. Efectivamente, chora por onde lle doi. Entonces, en resumen de contas, convenio, seguímoslo negociando. Era para ter unha reunión agora a principio deste mes, e aplaceina un mes aproximadamente, porque aínda, a pesar de facer unha oferta con respecto a dereitos e obrigas, rompedora, é dicir, que nin o Ministerio de Traballo o plantexa en ningún dos ámbitos, ainda así, houve algún sindicato que fixo unha contraoferta. Estudiamos a contraoferta e xa temos unha postura montada, unha postura clara, algunhas cousas vas a aceptar, outras cousas non se van a aceptar, e queremos xa seguir avanzando no convenio e facer xa unha oferta con respecto a salarios. É unha das cousas que se nos plantexa é que os traballadores do SAF, as traballadoras do SAF, fagan 35 horas. Bueno. Eu limpo sei que as horas que facían. Ben, son máis de 35. Tendo en conta os desplazamentos e o tema do bocadillo. Se nós agora lle reducimos as 35 horas, aceptamos que todo o mundo lle teña 35 horas e que hai que contratar outra persona. E non hai problema. Pero que non se pidan subas salariales. Vamos a ver. Ya habrá que hablar despois. Aquí, bueno, despois falarei do outro tema. Vamos a ver, aquí, cando chaman por un tema de axuda, e porque eu tuve a miña nai, nunca veo ninguna traballadora, e ao final hai, a través da Xunta de Galicia, pois, proporciona unha pasta para que a familia cuide e se enferme. Promocionase eso aquí, cando chaman a asistente, pois a min, daquela non, eu chamei aquí, por menos outra asistente que estaba, que non tiño nada en contra dela, nin nada, e non me promocionaba. O único que me promocionaba era dicir, pero se eu estou pagando o seguro a miña cuñada, estaba eu pagando eu, personalmente, e estaba eu pagando, e nunca me falaron disso, tuve que mirar eu por outro aparato. E máis, nunca me deron nada porque coincidiu, pero eu sei de xente que estuvo. Entonces, se hai un tema d'iso tipo, pois igual reducimos a axuda no fogar e non fai falta tantas traballadoras, digo eu, quero dicir, tantas horas, porque dices que non é posible. Non é tan fácil. Que non é tan fácil, home, sí, pero se tú lle dices a asistente, mira, trata de, ou a asistenta, de que a ver se lle podes pedir esa subvención, que hai xente, eu sei que hai xente por aí nas casas, que ao mellor están facendo outra cousa, e se lle dan eso, pois poden cuidar a esa persona. A ver, vamos a ver. Claro. Queres... Claro, que iso depende da declaración da renta. Claro, pero a miña nai nunca lle deron prácticamente nada. Ao final, deronlle 200 euros. Eu sei de xente que estuvo cobrando 500 ou 600 euros, e, bueno, é que se dedica a cuidar a outra persona. Que logo hai ven un supervisor por aí mirar a ver que está esa persona de eso, porque a miña casa non me daban ninguna subvención, que me deron 3 ou 4 meses antes de que fallecera, pero viña unha persona para ver como de xunta, como estaba. Hai uns requisitos que tens que cumplir para poder solicitar a axuda e que che den.
Igual que a axuda a domicilio tamén, todo depende da declaración da renta tamén. Claro, pero bueno, tamén, oye, se hai unha persona que ten unha declaración de renta que, oye, que se pode pagar, pois tamén habría que estudiar ese tema. É que iso faise. Bueno, pero tú independentemente, despois de que tendo a Eu estou renta, por apostar que hai xente que ten unha renta importante, que ao mellor, oye, pois, tú que queres decir é que se promocione que se pode achegar a eso. claro. Bueno, vamos a ver. Independentemente, despois se Eu dá por poño- a renta ou non. É que se non vamos ter o mesmo problema sempre. O Concello... Nunca vai haber, porque o problema é que a xente cada vez é máis maior, a xente, ao ser bella, pois enferman logo, pero os vellos tamén enferman, é máis. Entonces, iso problema, iso é unha cadena, pero unha cousa que é picada. Mira, vamos a ver. O Concello de Vilar de Barrio o Concello de Vilar de Barrio está gobernado por os que estamos nesta mesa. Vale? Queiramos ou non queiramos. Vamos a votos. En caso de discrepancia, en caso de non discrepancia, pois tamén vamos a votos. Somos todos o mesmo. Por lo tanto, todos os traballadores e traballadoras que están aquí traballando están tamén ao vosso servicio. Por lo tanto, se tendes algunha dúda ou querendes algunha explicación con respecto ao tema de servicios sociais, traballadora social, arquitectura ou permiso, licencias, etc., PXO, etc., arquitecta municipal, onde a secretaria provincial, a secretaria municipal, para todo o que se... É dicir, todos os traballadores e traballadoras están ao vosso servicio sin autorización dun alcalde. Vos poden decir sin ningún problema, non tal, son o concelleiro, quero explicacións ao respecto. Entonces, eu digo, vande onde a trabajadora social e preguntándolle como son os servicios que se prestan, como son as prestacións que se prestan, e cuáles son vinculantes, non vinculantes, etc. Isto é, o Concello como institución pouco ten que ver na valoración de dependencia dunha persoa. Isto é, unha persoa que ten xa determinada idade, que ten uns defectos cognitivos ou físicos, solicita que se califique, Eso é o argumento. bueno, está ben que se sepa, que se califique esa dependencia. Califícase esa dependencia por parte da Xunta con informe previo da trabajadora social do Concello. E a Xunta, son os servicios da Xunta que dicen a este veciño ou a esta veciña correspóndelle esta prestación. E hai un montón de prestacións. Unha delas é pagarlle... hai un montón de prestacións en cuanto a número de prestacións, non de cuantía, que é diferente. Pois pagámoslle aos familiares, pois correspóndelle centro de día, ou correspóndelle tantas horas que ten que prestar o servicio de axuda no fogar. E son prestacións distintas. Non é, bueno, denlle ustedes á familia, non, aquí ben nos dado. Hai que lle dar tantas horas a señora María Luisa Pérez, tantas horas a semana. Entonces colle o Concello e dice, esta señora, que grado de dependencia ten? Tal, moi ben, hai que darlle tantas horas. Que necesita? Pois levantar a mañá, lavala, darlle o desayuno, facerlle a cama, tal. Entón, en función do que hai que facer, miras as traballadoras que hai e dices, tú vas ir a casa tal de tal hora a tal hora. E hai que darlle esas horas a semana. Independentemente de outros... Nós aí somos convidados de pedra. Xestionamos. Non vale... Sei como funciona o tema. Bueno, pero entonces... Sei Benito, como funciona o tema, pero quero decir perdona, que nise momento, estou che dicindo que tiña o grado casi máximo, porque vamos, que estaba encamada e todo o tema disso. E nese momento non che podían dar esa subvención, esa axuda. Claro, que me ofreceron unhas horas, que a mí esas horas non me porque eu se estaba, entendes? Entonces, quero pensar que con ese grado de dependencia que ao mellor poden ter acceso a unha cousa ou a outra. Digo eu.
Quero pensar. Vamos a ver. Pero en todo caso, porque eu non quería particularizar en ningún caso concreto, ni no teu tampouco, en todo caso non depende do Concello, nin da traballadora social, sino que depende da familia de que é o que escolle. Constame que a traballadora social fai un traballo de Que non oficina. discuto, que non faga o traballo, non o discuto, perdona que te moleste, pero eu non digo que non faga traballo, pero con un mismo grado de dependencia, que ao mellor podese falar dun tema ou doutro. É que senón é imposible, porque hoxe fan falta 7 e dentro de 3 anos fan falta 10. Entonces é imposible, a non ser que iso colla a xunta, iso, o bicho ben, que colla a xunta. No, no que acabo de decir, douche a razón. Pois se fan falta 7 e dentro de nada van falta 10. 10, que imposible. Pero no que estás equivocado. Neso douche toda a razón do mundo. A población cada vez é máis bella e os servicios cada vez de dependencia van ser cada vez maiores. Por tanto, vai haber que ter cada vez máis traballadores e traballadoras da axuda a domicilio. Cuidado, a non ser que se privatice, que con menos traballadores fan máis horas. Cuidado. Vale? Tamén pode ser. Bueno, a non ser que se privatice, que non é voluntade deste grupo de goberno, nin vosa tampouco. Dito isto, non depende da voluntade da traballadora social, nin da incidencia da influencia que poda ter nas familias o de dar máis ou menos horas. Por qué? Déixame acabar de falar. Por qué? Porque cando unha persoa solicita o grado de dependencia, ven a solicitar aquí e faise un estudio na familia, na propia familia. Entón, xa no informe da traballadora social xa vai a correspondente recomendación no suposto de que, pero non só iso, sino que da xunta constame que veñen ver a casa cal é a situación. Entón, oye, mira, que se faga cargo a familia, son 3 irmáns e non se entenden. Oye, pois, iso a nos ven nos dado, ten que dar tantas horas e tal. E cada vez van facer falta máis horas. Por iso, determinados concellos, repito, a pesar de que a xunta lle dice delle tantas horas a esta persona, non lle dá. Porque dice que non ten traballadores. Pero imaginemos agora que dos 8 que temos, 4 se nos dan de baixa. Non temos 4 personas para traballar. Non temos 4 personas no mercado laboral que se poñan a traballar. Van quedar usuarios sin atender. Pois, a ver se nos entendemos. Esta é a situación real que temos. Vale? A pesar de ter unha plantilla ben dimensionada en función das horas que temos que dar, está todo collido con pinzas. Por qué? Porque o mercado laboral está como está, e é realmente complicado, sobre todo de un día para outro, buscar sustitutos. É realmente complicado. Vale? Non vale fórmulas máxicas, estamos en serio. Se falamos en serio, se falamos por falar, o falar non ten cancelas. En resumen de contas, eu creo, por as caras que pondes e porque vos conozco, que nos datos económicos e na solución de como está o tema do exame no Concello estamos todos de acordo. Entonces, bueno, eu que propoño, non sei se tes algo máis que engadir. No, en base a eso. A ver, a proposta viña porque, oye, joder, esa señora fai unhas afirmacións, pois, un tanto sin documentarse, non se informou de como estaba antes de portar a falar no Parlamento de Galicia, que te está vendo Galicia inteira, estante vendo veciños de Vilar de Barrio, hostia, os calas lle mentiu. A veciños de Vilar de Barrio que poden dicir, coño, que está pasando, non? Cando é mentira. Entonces, pues, oye, creo que hai que documentarse cando máis unha persona que fala no Parlamento de Galicia. Bueno, último turno da palabra. Tedes ali para lle contestar, non? Non sei se lle contestou. Supoño. Bueno, pues, a verdade é que ningún nin os outros. Ningún nin os outros. Para contestar, quero dicir que se lle haber contestado. Pero eso traigo este equipo, porque todos somos sabedores de como está a cousa. Que non é o que dicela, creo eu. Independentemente, despois xa do que considerades vos. Eu xa dixen a miña opinión con respecto a que ningún grupo de oposición dixo nada, de momento, con respecto a ese tema.
E a min doime non por o meu grupo político, que estou unido ideolóxicamente, sino por Vilar de Barrio. Porque estou seguro que se en vez de ser Vilar de Barrio é outro concello con máis peso, entón sí que patexan uns e os outros. Entón, a mí cando José Antonio me plantexou de por a moción, digo, iso é un bon motivo, hombre. E máis, eu creo que xa falei de máis. Non, de máis non, creo que falei o que tiña que falar. Dando para todos. Dito isto, abre Se o problema é por as siglas, quitar as siglas do BNG, tamén non hai problema nenhum. Se os do partido vos non se pronunciaron aí, foi por algo. Eu non sei, tamén o pasou, va. Tanto vos como os do PSOE, que non dixeron nada tampouco. Ao mellor desconocimento tamén. Bueno, non sei, eu que está moi claro é que por unha parte me doi é iso. Vamos a ver, eu a moción vexo a ver, se fagan, se hai ese problema, pois que se faga xunta co tema, vale, correcto. Que colla a xunta é que solucione o problema, senón que se ten que privatizar, pois que solucione como vexe. Eu non sou xa digo, tampouco me gustaría que se privatizara por a xente que é de por aquí dos traballadores, é eso. Pero, bueno, hasta certo punto, se hai un problema que non será solucionado dun xeito nin doutro, hai que solucionalo, porque, sobre todo nas empresas privadas, ou sí, hai que tocar e hai que tocar. A ver, Benito. Entonces, bueno, eu creo que xa. Ahora, tamén se quería contestar ao tema das festas. Pero deixas para regos e preguntas, parece que Sí, para regos e preguntas. Sí, por suposto. Que se gastou algún perfecto. Bueno, vamos a ver. Deixamos para regos, para se parece ben, No, sí. Vale. Votamos a moción, votos a favor da moción, votos en contra, abstencións. Bueno, pues moitas gracias, sale a moción aprobada. Declaración institucional da FEGAN contra a violencia, contra quen maltrata e contra quen nega a súa quen a nega ou a relativiza. Bueno, vamos a ver, a primeira crítica é po Concello de Vilar de Barrio porque por primeira vez nestes 6 anos o 25N non fomos capaces de organizar nada. Vale. É dicir, a autocrítica é moi sana. Eu empezo por aí. Todos os anos fixamos algo con respecto ao 25N, con máis afluencia de veciños ou menos afluencia de veciñas. Este ano non fomos capaces de organizar nada. Bien. Siguiente cuestión. Neste sentido, creemos que é importante traer aquí ao Pleno de Corporación para intentar sensibilizar a poboación un problema real que existe, un problema silencioso que existe. A violencia machista que é silenciosa, sobre todo no rural, é moi silenciosa, e cando sale, bueno, é como un iceberg, debaixo hai unha inmensidade. Entón, nós o que temos que dicirlle ás veciñas do Concello de Vilar de Barrio que está o Concello para apoialas en todo o que faga falta para que salgan dunha situación que a estas alturas non debería xa producirse, pero si produce. Entón, traemos un acordo da Federación Galega de Municipios e Provincias, onde estamos todos, e onde aí xa non hai ningún tipo de que eu son do Celta ou do Deportivo ou do Antela, ou do Vilar de Barrio, non? Se queren intervencións ao respecto. Sabes se no Concello hai algún caso de maltrato? Sábese se no Concello de a ver que podo contestar. Eu que tiño oídas... Podo contestar, porque vamos a ver, aí hai o que se chama que temos que ser moi cautos, moi precavidos, que non podemos en ningún caso a intimidade das persoas é sagrada, e para animar a que as mulleres maltratadas den o paso non podemos espantar, non podemos facer ninguna espantada. O que podo dicir é que desde o Departamento de Servicios Sociais se fai seguimentos puntuais
da situación que hai en Vilar de Barrio. Personal do Concello. Perdón? El personal do Concello. De veciños, de todas as veciñas do que hai no Concello. Eso sí podo decir, nada máis. Non sei se me explico. Vale? Ni sí, ni non, de todo o contrario, sino que se fai. Vale? En todo caso, repito, calquera concelleiro pode ir a servicios sociais con toda a discreción do mundo e non é oportuno, antes de que siga falando, non é oportuno no pleno da corporación. Vale? Parece Eu preguntaba nada máis. Bueno, e algunha cousa ao respecto da moción? Votos a favor? Votos en contra? Pasa para diante. Bueno, agora traemos o Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios Municipales da Diputación Provincial de Ourense para o exercicio 2026. Bueno, vamos a ver, o Cooperou 2026, tal e como se nos pasou a nós, corresponde ao Concello de Vilar de Barrio 196.179 euros, que creo que estes datos creo que é un pouco máis despois de que pasaron o pleno da corporación, sigue sendo o mismo. Sí, Comunicaron xa oficialmente, non se aumentou. Mandaron un correo. Mandaron un correo, bueno, pois entonces confírmase que son 196.000 euros, vale, que traemos aquí ao pleno da corporación para que se sepa que temos que invertir necesariamente o 40% destes 196.000 euros en obras e servicios. Bien, se somos intelixentes, se contamos, se contamos co apoio de todo o mundo, de todo o mundo, refirme de todos os concelleiros da corporación, seremos capaces de o 40% desta cantidad invertila, o 40% de 196, 196, 179, o 40% canto é? 78, vale? Dándoos de conta, o déficit, o déficit do SAF eran 73. Se empleamos o 40% en inversións directas ou en convenios de colaboración, e o 60% o invertimos no funcionamento habitual do Concello. É porque dicimos isto? Porque non se pode escapar en ningún momento que este xigante que temos aquí, como non andemos finos, cómese a sí mismo. Gastos de personal e servicios é o 60% do orzamento. Gastos de personal e servicios é o 60% do orzamento. Se nos empleamos ben o persoal, empleamos ben os servicios que temos, isto é rentable. Isto é rentable socialmente, me refiero, non económicamente. Socialmente é rentable. Se non somos capaces de facer os traballos que temos que facer por medios propios e temos que contratar empresas privadas, o que estamos dicindo que hai que privatizar servicios, porque non nos damos feito. Pero claro, se somos capaces co 60% de sacar as cousas para diante, entonces isto é rentable, porque non temos que contratar empresas para que fagan aceras, para que fagan baches, para que... Vale? Bien. Se somos capaces. Non, ahora, con 7 anos que casi levamos, non me vale dicir é que atrás pasaba o que pasaba. Eso xa ten que estar eliminado, xa é demasiado tempo para que salga da cabeza da xente de que vir traballar ao Concello é un chollo. Ten que salir da cabeza da xente. Pero da xente estamos falando de todos os veciños. O Concello vense traballar. O cal non quere dicir que, oye, un día de xeada, un día que caian chuzos de punta, pois, bueno, podemos, vale, non temos que salir ao Toural a limpar follas, nin se teño algo de fiebre, pois resulta que me van botar da empresa, non vou traballar á oficina, tampouco pasa nada. Ahora,
as 35 horas que temos que votar temos que ser rentables. Punto, xa está. Non hai ningún problema. Entón, ese 60% é razonable. O 40% restante, que son os 70 e pico mil euros, dan o que dan de conta que 1 kilómetro de asfalto en quente, con 5 centímetros de espesor, 8 de ancho, creo que vai por 60.000 euros. Dábanos para facer 1 kilómetro, non dá para máis. Pero se ese 70 e pico mil euros é o 20% de convenios que se firmen ou de subvencións que se adquiran, estamos falando dunha inversión de 300 e pico mil euros. Non sei se me explico. Que é o que se ven facendo estes anos. Vale? Entonces, por que traemos... Naide nos obriga a traer este punto de hora do día aquí. Vale? Pero por que o traemos? Para que seamos conscientes que é un pleno ordinario onde se fala da situación real do Concello, porque queremos ser, que todo o mundo sea consciente, queremos ser transparentes, de por onde van os tiros. Nunca habría depuradoras en Arnuide, nin en Rebordechao, nin en Gumareites, ni se seguirán facendo depuradoras con medios propios. Hai que conseguir convenios, firmar convenios, hai que conseguir subvencións, entonces esos 70.000 aproveitalos para o 20% que temos que aportar. Bien, hai outras políticas é minora ese 60%. Minora ese 60%. Nós, de momento, non apostamos por minorar ese 60%, que é posible, que é posible. Non apostamos por minorar ese 60%. De momento. E digo de momento. De momento. Vale? Hablas un turno de palabra. A Diputación deu mandar cada vez máis cartos pouco, pero... Vamos a ver. A Diputación, vamos a ver, no ano que conseguimos o trator, o Concello recibiu sobre 230.000 euros, contando os 50 e pico mil do trator. É máis que isto. É máis que isto. Pero eu teño que reconocer unha cousa. Daquelas, creo que nos daban 90.000 e agora son 190. Antes sacábamos máis diñeiro, pero cada pouco había que estar en Ourense. E agora, sin moverte das illas, ven isto. É menos do que recibías o Concello de Barrio, pero dache para planificarte mellor. Non sei se me explico. Non sei se me expliquei ben. Vale? Podían dicir, oye, para que te puxeras? Para ir a Ourense a volver e tal, non sei que. Bueno, vamos a ver. E chegas un determinado momento e dinche que non, e colles tal subvención que xa reconoceron e tírala ao lixo porque non tes cartos para pôr. E así xa sabes a que subvencións podes ir. Entonces, que pasa? A secretaria do Concello e outros funcionarios teñen mala fama dentro dos colegas que andan aquí ao redor. Sabendes por qué? Porque se aquí se consigue subvencións, eso dá un traballo impresionante. Para 500 metros, 400 metros que vamos a decentar na pista da serra, 400 metros, cando a xente o vexe di, pero gesto, o traballo que veu por o tema dos incendios, coller esa axuda supón un traballo impresionante para os servicios administrativos. Se non a colles, total son 400 metros. Se a xente non se vai dar conta. Claro, que é o que pasa? Que aquí sí se traballa. E aquí sí que se funciona. Vale? Tema dos contadores. Hai dúas formas de facelo. Alá, quere cambiar o cambio, que non. Pero se se fai un seguimento, o alcalde pode estar chamando, o concelleiro pode estar pateando, o outro pode estar tal. Pero desde os servicios administrativos hai que facer un seguimento, chamar por teléfono, hai que traballar. Vale? Por tanto, eu dicía antes que de momento apostamos por ese 60%. De momento. Ese 40% funcionará
sempre e cuando a xente de dentro que non se ve funcione. Se deixa de funcionar, acabouse. Expliquei, sí. Igual que a pregunta que me fixeche tú, digo as cousas así sin dicilas. Entendemos? Se tendes outra proposta, sodes moi libres de opinala e eu propostas. Defenderei o que acabo de dicir. Querendes algunha opinión ao respecto? No, vale. Bueno, pois isto era exclusivamente para o segundinho. E que pomos posibles actuacións e incluir. Vamos a ver, se querendes, en vez de que agora digandes, olha, esta carretera ou outra, cando fagamos orzamentos, vale? Pois falamos de actuacións concretas. Parecemos ben? Bueno, siguiente, dar conta de decretos xa pois están a vosa disposición ou queres algún concreto resultado? Están mandados. Están mandados. Ahora, rogos e preguntas. Por dar festas. Por dar festa da pataca do ano pasado, canto fora? Canto? Canto fora da festa? Canto? O ano pasado, este ano. 25 napos. 25.000. Pasaron 10.000. Non entendo nada que dices. Hostia, non entendes. É dicir, había un presupuesto de 15 para a festa da pataca. Festa da pataca de que ano? Estás falando do ano pasado, do 24. Este ano, non, sí, este ano 25, 24. Pasou en 10.000. Porque houve a actuación, houve que pagar 5 ou 6.000 euros por trailer, e non sei que non sei tanto. Esas previsións, pois foron 10.000. E outras historias máis. Eu non sei como, pero cantidade de historias que sí, que deixo ben, si hai, pois, ainda tiña que haber máis. Pero se non hai, habría que pôr as cousas en dúas balanzas. Para min, agora, somos toda a corporación e outra xente pode pensar, preso votamos, pode pensar ao contrario. Agora, hai uns gastos, que hai que ir sumando, porque eu tamén fixen festas. Son boas orquestas, pero había veces que había que pedir aos amigos. Digo, e gastas para a festa. Que é do Sanfino non estou dicindo por o de Sanfino, estou dicindo por outras cousas. Sanfino que esa pedida religiosamente, que ali tamén má fora, todos tal, pero por outras cousas gastas. O mellor, hai que analizar, é debido a analizar toda a corporación. Agora que, bueno, as festas tamén dan outras cousas. Non vou a decir, pero cousas dulces, sí, tamén, hai que decidirlas. Non evito por moi fácil. Sí, yo, facilísimo. Por moi fácil. Bueno, vamos a ver. A festa da pataca é cara, sí. É moi cara. É rentable, sí, é moi rentable. Puxeche moi fácil porque puxeches a festa do San Fiz. Na festa de San Fiz, hai que ter en conta que o San Fiz é a festa... Non, iso paga normal. É a festa... ou iso é? Podo acabar. Sí, a festa de San Fiz é a festa do pobo de Vilar de Barrio. Que o pobo de Vilar de Barrio é a capitalidade do concello. Pero é a festa do pobo de Vilar de Barrio. E rompeuse unha tradición de 36 anos donde o concello, digamos que organizaba a festa. Dixemos a cousa aí. Rompeuse a tradición e colleuse a tradición de que había antes, que era por rolda e voluntariamente 3-4 veciños. E curiosamente, hasta ahora, vale? Hasta ahora todos os veciños van cumplindo. E piden, evidentemente, o alcalde o que nombra a comisión de festas, porque así tamén era tradicionalmente. Vale? E todos os veciños aportan e organizas a festa. E o concello colabora igual que con calquera outra. Vale?
Bien. Por tanto, da festa de San Fiz, o Concello xa forrou. É moito. É moito. Con respecto á festa pataca, claro, demos unha volta grande. A festa pataca, tal como estaba, morría, xa estaba morta. Vale? Recuperaron unha asociación, a cual eu creo que tamén pertenecía, sí, pertenecía a unha asociación, levaba xa uns anos sin facerse. Por qué? Porque as cousas ou se mudan, ou senón acaban morrendo. A festa pataca naceu cunha idea, era unha realidade moi diferente, e despois acabou sendo unha festa exclusivamente gastronómica, e iso ten o peso que ten. As festas gastronómicas hoxe tamén cambiaron. É dicir, aquí non temos a bica de Laza, podemos ter a bica de pataca, cuidado, pero de momento a bica de Laza ten o pemento da Arnoia, o viño Ribeiro, o viño de denominación de origen, etc. Entón, para ter unha gastronomía tiñamos que ter unha pataca autóctona. A pataca autóctona é a Fina de Carballo, que é na provincia da Coruña, non é aquí en Vilar de Barrio. Entón, para darlle un cambio á festa. E pois temos Xinzo, que os de Xinzo son algo copioso, e que quede grabado, son algo copioso. Pero a festa de pataca é de Vilar de Barrio. Eles poden facer outra cousa, sin ningún tipo de problema. E resulta que vai salir moito mellor, porque nós temos 3 bares, e eles teñen non sei cuantos, que lles vaya moi ben, vale? Pero a nós está nos indo de maravilla. En cuanto ao disfrute de todos os veciños do Concello, en cuanto á promoción de Vilar de Barrio. A Vilar de Barrio como tal, porque é moi triste chegar a algún sitio, a algunha dirección xeral, e dicirlle, eu son o alcalde de Vilar de Barrio, sabe usted onde queda? Porque claro que sei, sí, claro, sabes que son o alcalde de Vilar de Barrio porque me vas a recibir, pero Vilar de Barrio hai que polo no mapa, hai que seguir traballando por aí. Entón, para iso, hai que facer algún tipo de evento que non sea unha festa tradicional. Bueno, pois tampouco debemos facer tan mal como a Paquistiano, a única diputación que ten denominación de orixe da pataca, que ten unha pataca autóctona, apostou por ter presencia aquí. Apostou por ter unha presencia importante aquí. Eu creo que é a primeira vez que unha diputación que non é a de Ourense participa nunha festa, nun evento deste tipo na provincia de Ourense. Non sei de que partido é esa diputación. O presidente debe ser do seu. Sí, debe ser o meu, precisamente. Vale, de tanto usted. Pero o tema é que temos tamén noutros sitios, e non vale petar, non, e mira que eu son dos teus, que traz aquí? Tú que podes aportar? Vale, a Xunta este ano aportou bastante máis. Esperemos que a Diputación se siga mollando un pouquiño máis, que hai que mollarse un pouco máis. Por tanto, o Concello está invertindo unha cantidad importante económica porque pensamos que aí nos xogamos moito. Porque, claro, vos pensáis unha cousa. Quen invirte en Vilar de Barrio? Quen abre un negocio en barrio? Se isto non o promocionamos, nadie vai invertir un duro aquí. Xa, así caro lle costa. Pero resulta que se na piscina municipal se ingresan 9.000 euros, cuidado, a piscina funcionou. Vale, funcionou moi ben. En entradas, 9.000 euros, iso quere dicir que o estamos facendo ben aí. Todos, que eu son un máis. Que me corresponde traballar máis, sí. Pero eu sin o vosso apoio non son nada. Absolutamente nada. Teño dito moitísimas veces. Vale? A área de autocaravanas, que se pode seguir, que hai que seguir incidindo, que veñan e tal. Bueno, pues, sempre hai algún ali, no Brau, mais que temos que seguir traballando aí. Porque, mirai, vanes a San Xoán de Río e fan o mismo que a nós. Fan o mesmo que a nós. O Ministerio de Transición, o Miteco, concedemos unha subvención que demos 2 técnicos ahora aquí traballando, onde promoción económica e autopromoción turística por algo. E
E outros concellos limítrofes, sendo como a nós, non. Ahora, que se gastou moito na festa da pataca, sí, pero é un evento de todo o concello. De Arnuide, de Rebordechao, de Prado, de Seiró, etc. Me refiero a que tamén se gasta noutros eventos. Por exemplo, da Serra. Outra cousa que tamén, non sei se iso vos sale a cero coste. A cero coste tudo moito. É dicir, que as comidas que se pague tudo, non sei. Non o sei. Pero ises gastos, pois, oi, eu de acordo que na miña serra quero que haxa. Claro, ao mellor hai que estudiar a cousa. Digo eu, se as vacas veñen flacas, non vale, quero dicir, non podemos tirar máis do se o ano ben fastidiado e así. Benito, sígueme o punto fácil. Vamos a ver, Festa da Serra, despois sígueme preguntando. Festa da Serra. A Festa da Serra, o Concello pon cartos. O Concello pon cartos. Pero a nosa serra, está aí. Non, claro que está aí. E agora tamén está. Pois do Miralista a un día moi está un día moi Se esperamos que o que a serra dá, a serra o come, seguirá estando aí. Pero non nos aportará nada. Nada. Pois nós temos que darlle a serra. En este sentido, eu xa adianto que a intención nosa por en valor unha figura que non era precisamente da miña forma de pensar, que era o Vilas. O ano que ven. Esa figura temos que pola en valor. Esa é a nosa idea. Vale? Por qué? Porque pelexou por a serra. E a serra será conocida por que era, desde o meu punto de vista, cunha xestión deficitaria. Sí, pero pelexou por a serra. Pois nós temos que seguir pelexando pola serra. Con cabeza, sí, pero si moitas veces, moitísimas veces, temos que esperar a ter os cartos para facer un evento, non o facemos. Pero claro, mentras as contas dean neste concello, e a final de ano xa nos dirán se as contas nos dan ou non nos dan, hasta ahora van dando, se as contas dan ou non dan, e ao mellor este ano non dan, entón levo por todos os lados. Pero mentras dean, eu pode que bote noite sin dormir porque non me salen as contas. Pero se dan a final de ano, vanse seguir fendo cousas. Aínda tragando, porque se moitas veces, a un mes de facer un evento, é onde vas sacar os cartos. Pois xa se mirará. Tú sábelo, non. Vos menos. Non menos, pero... A secretaria tampouco, Pero... A ver se nos... E fans eses eventos. Con concellos como o noso. Fíxate ben, Benito. Concellos como o noso. Como espera ter no orzamento financiamento suficiente como para facer eventos, como a Festa da Pataca ou o tema da Serra, pero se temos 70.000 euros, hai que petar nas portas, hai que traballar e hai que xestionar. Entonces, eu non estou disposto, perdón un segundinho que acabo xa con isto, eu non estou disposto a pechar a porta porque é que non hai cartos, iso é o máis fácil. Para iso, mira, vou atender a neta, que é unha maravilla de nena, vou atender a neta, e aquí que se poña outro, e xa está. Menos traballo por funcionarios, menos traballo por laborales, menos tal. Pero mentras teñamos ganas e mentras teñamos espírito, non vai ser tes, faz, non. Xestión. Eu vou a outro, non sei se me entendiches, a outro tema, a importancia. A que lle damos máis importancia? As festas ou arreglar algo que está mal? Por exemplo, eu penso que hai cantidad de historias que están, sabemos... Pero, por exemplo... Ainda esses días me mandaron a mí unha foto de un borrán, caen unhas fochancas. O tema do cabalo, o de San Pedro, que se lle atasca o alcantarillado. Outra cousa máis, ali aquelas casas, que nunhas delas está o meu irmão, que te siguen cos pozos, que agora, en outro lado, se expropiouse. E ali, sin embargo, seguimos a mesma, e é un paso.
que tampouco hai que pagar tanto, que eu sei de expropiacións tamén se dixo unha empresa. E máis cousas. Entonces, Dixeche 3, máis. máis, pode dicir, máis, hai buratos, miramos chegando a área de arriba, hai buratos. Agora non sei se os taparon, pero había buratos. Cousas así. O tema da auga. Agora parece ser que bueno, habría que mirar de solucionar o tema do tema da turbidez, de invertir no tema, cousas así, que aquí lle damos máis importancia. Despois, a xente está a protestar, que ven a auga alogada e tal. Oye, fillo alcalde, a ver o que preferides máis festas, máis actividades ou eso. Entonces, eso estamos vendo todos os días. Tú sabes a xente que se queixa desas historias. A ver, mí mandan as fotos. Mira, eu a festa da pataca, a festa da serra, pero non as considero como tales festas, vale? Considero-as que é algo de promoción deste concello, vale? É algo para min é o mismo que tapar un bache. Non se dá atendido a todo, vale? Bueno, pero non por eso non vamos a renunciar a facer algo de interés. Se lle dá máis importancia a unha festa con un servicio... Non se está dicindo... Non estamos dicindo que damos máis... Non estamos dicindo que damos máis importancia a festa da pataca que a tapar buratos. Eu sigo dicindo que hai cantidad de cousas... Pero con deixar de facer a festa da pataca, imos seguindo ter buratos. Sí, pero non digo que non teña... Entón, eu considero que... Pero, ao mellor outras cousas sobran. Porque eu sei de máis cousas que se fan. Todas esas cousas supón un gasto, e sabémoslo todos. Porque a gasto cero non anda nai. Bueno, vamos a ver. Igual ten máis festa Vilar de Barra como Maceda. E Maceda é un concello posiblemente este máis endeudado, pero... Bueno, vamos a ver. Vamos a ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ainda hai máis. Pero non se me recorda nin as trabas. Sí, xa, pero... Se vou... Sí. É máis. Campo de baño. Eso non era todos. Eso sabe tú. Vamos a ver. Se vas buscar el papel que me trouxeches outro día, é máis grande que este. Non está. É máis grande que este. Non sabía que ibas a ganar isto, pero se traigo a miña axenda e non veroche máis. Non, bueno, vamos a ver. Pero claro, eu teño que defender unha xestión. E a xestión non hai máis cego co que non quere ver. Últimos 7 anos, inversións en infraestructuras. Comparaino con calquera ano dos últimos 15. Pero comparaino con calquera concello do lado. Con calquera, dos que nos perimetran, dos que nos tocan. Con calquera, vale? De infraestructuras. Estamos falando de asfaltos, estamos falando de saneamentos, estamos falando de traídas de auga, estamos falando de limpeza de pistas, estamos falando de todo o que sea de infraestructuras. Todo o que se leva feito. Neste concello non se acaba unha obra, empezas outra. Inda sin acabar unha obra, empezas outra. Vale? Subvencionada, claro. Hombre, claro. Con inversión directa ninguna. Xa non me gustaría poder facer inversión directa. Digo, toda subvencionada. Toda subvencionada. Todas subvencionadas. O tema das subvencións é, bueno... Todas subvencionadas. Todas conseguindo subvencións. Pero as subvencións dan moito traballo, xa dixen antes. Entón, vamos a ver. Depois hai estas pequenas cousas. Borrán un burato. Vale, está onde a capela. Dese burato para baixo, quen vive? Un momento. Sí, bueno, eu tamén podo ser demagogo, Benito, tamén, pero non. Non, eu non vou tratar como me trataron a mí. Non vou a ser demagogo. Deso para baixo non vive naide. Mais aínda, todos os anos, en vísperas do 25 de xullo,
e a de Santiago e a da Patria Galega tamén, temos que desbrozar o pueblo, que esa parte está empoulada, pero limpámoslo, non vive nai. Entón, que pasa? Aí hai un problema serio. Non é unha fochanca que se abriu aí, fundiuse o saneamento e comprometémoslo a facelo, vale? Pero no momento que piquemos aí, vai tu saber o que hai, vai tu saber os metros que tuvo que hai que levantar, e no momento que se empeza habrá que acabar, senón vai nos pasar como en Fontela, que empezamos e a ver cando damos acabado, porque esa é outra. Por tanto, hai que valorar, vale? É dicir, onde mando a xente? E aí, ou meterlle auga a unha casa que se está facendo en Porto, que abrimos a zanxa, cerramos o camiño, e ainda non fomos capaces de picar aqueles 15 metros, 20 metros. Ainda non fomos capaces. E é picar e meter unha tubería, que é topará. San Pedro, eu creo que unha fosa séptica particular que o Concello está disposto a limpar cada vez que se encha de sedimento, non de auga, cumplimos. Porque a alternativa é facer unha inversión de 40.000 euros. E maus, algo, moito non fixemos, pero algo fixemos. Quedan cosas pendientes, e maus, pero algo fixemos. O do teu irmán, teño dito por activa e por pasiva que no momento que queira que se fai, dixo, os terrenos, temos falado alguna vez e tal, e se non, teremos que iniciar o proceso expropiatorio, e faise, pero il ten dito a min unha historia que eu espero que e faise nese momento, son 15.000 euros. Buratos ao día de arriba, asfaltos en Arnuide quedan por fazer, algo fixose. Auga, turbidez. No último ano en Arnuide, fixaivos ben, no último ano en Arnuide, desto fai unha semana, 10 días. Ninguna vez no último ano. Menos nalgúna casa que se chegaba, que non damos a toda a explicación. O sea, terminal se ducha. É a final da liña. Que non é... na de Cantilloso, que a miña pollera tamén, pero bueno, a mí... Hay que abrir, pode Pero dándonos de conta que iso é un coste económico. A captación ten que estar limpo, o depósito ten que estar limpo, o abrilo ten que ir ali todos os días ou cada 2 días. Iso é un coste. E baixe. E o depósito do Arnuide non queda aí ao lado, que hai que ir por Maceda. Por Maceda non. Home, hai que... Pases por os pases. Home, tocamos o Concello de Maceda. Bueno, non o pueblo, tocamos Bueno, vamos, non chegamos a Madrid. Tocamos ali no Concello de Madrid. Decir, vamos ao quinto da bici. De aquí hasta ali costa chegar, non? Pero aí hasta ali, vale? Mirar como estaba, Que pasa? Que acontece? Pódese solucionar o problema de turbidez en Arnuide? Pódese solucionar o problema? Definitivamente, nunca. Definitivamente nunca. A non ser que fagamos unha inversión importante, que se fará, de tubaxe. E vou deixar a cousa aí. Turbidez en Vilar de Barrio. Eu acórdome que no San Fiz sempre viña auga turbia. Sabes por qué? Porque moita xente baixaba o depósito e os pozos. No San Fiz non ven auga turbia. A non ser que chova Dios auga. Miren, Que entonces non hai manera. o outro día iba Ahora, agua perdón un segundo. A ver, perdona, acabo e xa está. E todo isto sin endeudar, sin ter un crédito. Xa que falache de Maceda. Non, sí. Xa que falache de Maceda, sin ter créditos. Maceda... Eu non... Cuidado. Vamos a ver. Non critico pa nada ningún concello. Cada un ten que saber o que fai. Tiñamos moi boas relacións. Tu viches unha herencia que... Bueno, unha herencia que non había moita cousa, pero non estaba a cousa tan mal. A ver se nos entendemos. Económicamente. Agora, despois que a cousa estuvera... Bueno, estaría como estaba. Hai unha cousa que dixen do meu parente para descanse. Critiquei non moito cando estaba en vida, agora non vou fer.
Pero iso non é verdade. Pero non o vou fer. Díxeno, non o vou fer. A xente non pensa iso. Oye, viva a libertad de pensamento. Claro. Bueno, máis preguntas. Bueno, sí. O día 13 de decembro, este mes, que xa comentará, xa se falara, Sí. vai a vir alguén a dar uns trofeos a alguna corporación Se do me país? invitan, No, invitado está desde hai meses. pois encantado. Encantado. Queres que vaya máis xente? No, algún ten que vir, algún xa se volve a levar, ten que vir. Ah, bueno, pero iso tal, encantado, sin problema ningún. Agradezcoche como... agradezco a invitación, agradezco que o dixeras con antelación. Que é domingo, justo. É que mo recordo. O sábado, a Diego Cortel, Sí. do campo. E de paso, porque el señor é domingo. Sábado, sábado, Sí, sí, encantado de estar ali sin ningún tipo de problema. Ningún tipo de problema, ao se pode contrario. dar difusión ao Concello. Sempre... No, alguna vez dándolo despois do partido. Perfecto nos somos, di. No, Alguna vez pasou. Alguna vez, Alguna vez pasou. Estamos usados ya o domingo de Felipe de Lugo. Difundimos pasei. Bueno, eles callan mea por culpa, mea culpa, ¿no? Pero procuramos difundir. Entón, pois, se depende da difusión, Manda realmente isto e xa mandámoslo. Sí, sin ningún problema. Ningún. Ao contrario. entón, pois, estaban todos os xogadores convidados, é dicir, todos os que conozades que pois, queiran vir. Lo que é. Eu fixo 40 anos no club. Entón, pois, a todos os xogadores, pois temos aí uns detalles para lle dar. E aos dos presidentes que tuvo o equipo de fútbol. O sábado, só para o partido. Este club só tuvo dos presidentes. O que está hoxe e o que empezou, o Manuel da Chela. Entón, pois, queremos darlle un detalle tamén a eles. Aí agora está o baño preparado. Non. No, eu quero dicir que a persona máis ideal para dar eso, pois é o señor alcalde. Sí, que non, sí. É darlle ao presidente do club de Vilar. Vamos a ver, o Concello de Vilar de Barrio está en grande porque apoyamos vamos a seguir apoyando, non? Eso está claro. E desde logo tamén son consciente que o Vilar de Barrio, se non está o Óscar, sería outra cousa. Eso tamén son consciente. A máis va desde este ano van ben. E quen é o presidente, o Manuel, e gracias a él, hai equipo, se non había equipo. Muy ben. Pois aí estaremos. Por suposto que se manda isto, difundimos sin ningún problema. As miñas disculpas á directiva se algunha vez as redes sociales do Concello Que sirve pasadas. que sirve consolar que hai un acto de que hai unha cousa no verán e ponse no mesmo día. E pode ser no mesmo día. Non sei que non é aposta ni nada, que son despistes. O da Lamparte, un río, que se borda, sale cara a pista, cara a mini, porque non quedáramos en sacar de ali que a máquina na curva aquela. No remanso aquí que hai. Pois agora temos o problema ese, que estes días estaba con iso sacado algo, arreglado algo que temes para tocar no río. Vamos a ver. A ver que se pode contestar. No cauce do Arnoia, na zona urbana, podemos limpar. Non podemos variar o cauce. Que sacaron Non podemos variar o cauce, podemos limpar. sí, nosotros le limpiamos publicar. a levantar o metro. Non iba a ibas a facer unha homenaje para xogar todos, pero non se fixo porque hai pincho. Alguma cousa máis? Non, podemos seguir falando, acabamos o pleno, podemos seguir falando sin problema ningún, pero tens algunha pregunta máis formalmente? Venga. Vale.